Que fixo? Trincouna? Non foi para tanto. Pois logo que foi? Deulle unha masaxe nos pés. Unha masaxe? Só iso? E que lle fixo Marcelos? Mandoulle un par de matóns ao piso, sacaron a terraza e guindaron do balcón abaixo. Caeu dende un cuarto piso. Abaixo había un xardinciño, pechado con cristais, como un invernadoiro. O pobre esfachicouse. Dende aquela quedou con defecto que lle impide falar. É unha boa putada. Así é todo. Creo que o que xoga con lume acaba por queimarse. Que queres dicir? A quen se lle ocorre darlle unha masaxe nos pés á muller de Marcelos Wallace? Non crees que Marcelo se excedeu? Home, Antoine non contaría con que Marcelo reaccionase, sí, pero de algún xeito tiña que reaccionar. Foi unha masaxe nos pés, unha simple masaxe. Eu doules a miña nai. É poñerlle as mans enriba con familiaridade a nova muller de Marcelos. E ti dirás, é tan malo como comerlle a crica? Pois non, pero vaiche na mesma liña. Ei, para o carro. Comerlle a crica a unha puta e darlle unha masaxe nos pés non é o mesmo. Xo sei, pero vai na mesma liña. Dígoche que non vai na mesma liña. Mira, igual a tua técnica é moi diferente da miña, pero tocarlle os pés á súa muller e meterlle a lingua no furado máis sagrado non vai na mesma puta liña. Non é a mesma historia, non ten nada que ver, recoiro. Unha masaxe nos pés non significa un carallo. Daches algunha vez unha masaxe? A mí non me fales de masaxe nos pés. Son un artista nese tema. Tes dado moitas? A hostia delas. É cunha técnica moi depurada. Nin sequera fago cóxigas. Daríaslle unha masaxe nos pés a un home? Vai ao carallo. Non darás tantas. Ao carallo. Estou che canso. Podíasme dar unha masaxe nos pés. Mais che vale ir parando. Xa me estás cabreando. Está aí a porta. Sí, aí está. Que hora tes? As 7:22 da mañá. Non, ainda non é a hora. Agardaremos un chisco. Atende, que eu non lle dese unha masaxe nos pés a un tío non é razón para que Marcelo estirase a Antoine polo balcón a un puto invernadoiro e lle escarallarse a fala. Non está ben. Se o meu fillo de puta me fixese a mí, máis llevaría deixarme paralítico, porque senón deixaba no Non sitio. digo que estivese ben. Pero ti dis que unha masaxe nos pés non significa nada. Eu digo que sí. Teñolles dado 1.000.000 de masaxes nos pés a 1.000.000 de mulleres e todas significaron algo. Facemos como que non, pero é mentira. Ese é o morbo que teñen, Corcio. É unha cousa moi sensual. E ainda que ningún dos dous o comente, ela sabe o e ti tamén. O condenado Marcelo sabía. E Antoine debería sabelo tamén. Era só obviar. Ese tipo non ten sentido de humor para esas caralladas. Expliqueime ben. Unha perspectiva interesante. Veña, agora a seriedade. Como era